Amelia Fan, que xa coñecemos. Xa coñecemos e neste caso traemos outra aventura. Cando é así unha serie, normalmente tardamos bastante tempo de un a outro. Neste caso non, porque pareceme interesante, porque é un tipo de literatura, polo que eu vexo aquí habitualmente, que lle suele gustar aos rapaces. E xa que o publican en galego, xa que o traducen rápido, pois pareceme interesante dalo a coñecer, non? Claro que sí. Pois mira, Laura Ellen Anderson é a autora, e a protagonista pois é Amelia Fan. Neste caso unha aventura que se titula Amelia Fan e os señores unicornios. Amelia Fan é unha nena vampiro que ten varios amigos. Unha é unha cabaza. Sí, sí, que xa coñecemos os personaxes. Que se chama Polpiña. Polpiña, sí. Despois están Florence e Grimali, que son un é a morte, pero un neno, e outro é un pequeno yeti, e está Federico. Federico, no primeiro capítulo, era un neno así moi malcriado, porque a súa nai desapareceu, era unha fada, e como desapareceu o seu pai, pois adicouse a buscala, en vez de atender a Federico, e entón saliu así un pouco malcriado, non? Entón, na primeira aventura, Amelia Fan faise amiga del, digamos que rectifica un pouco ese comportamento, e agora pois deciden que, como non son capaces, levan xa moito tempo buscando a fada e non aparece, pois van a ir eles a buscala. Unha aventura. Pero, que pasa? Que os señores unicornios, que son os que viven no Reino da Luz, non lles interesa nada que veña xente de fora, co cal eles teñen que disfrazarse para poder entrar, e ali, pois, facer todo posible para descubrir onde está, pois creo que se chama Raiola, Lino, e eu creo que era, sí, fada Raiola, para descubrir onde está e conseguir traela de volta. Bueno, a min xa me gustou o outro libro que presentamos da Amelia Fan, é dicir, a introducción dos personaxes que fixeches, que xa os coñecemos do outro, pero creo que esta aventura pode ser interesante e divertida. Cambian de reino. Cambian de reino, divertida, ademais é unha rapaza moi especial e con valores que, aínda que sexa un mundo imaginario, sempre se poden traer a nosa vida real. As que sí que xa saben. Para cantos anos? A partir de 7 anos. Depende, bueno, 9, 10 anos, sí. hasta donde queramos.